Ola, son Olga García Portela, preséntome como candidata polo BNG no Concello de Castro de Rei. As miñas propostas son, ante todo, pois, seguir traballando a prol da sanidade pública. Queremos que se abra ao 100% o Centro de Saúde de Castro de Rei, poñer en valor o sector agrogandeiro, potenciando os produtos ecolóxicos da zona, como son, pois, o porco celta, a galiña de mos, a carne de cabalo, o mel, para comercializalos, pois, no mercado de Castro e na feira de Castro de Rei. Que se fagan vivendas sociais. Por outra parte, queremos que se dote de todos os servicios médicos o Centro de Saúde de Castro Riberas de Lea, que se reabra ao completo o Centro de Saúde de Castro de Rei, porque non podemos permitir que un concello de 5.000 e pico habitantes teñamos pediatra somente 2 días a semana e que cando lle toca, a veces incluso, pois non está disponible. A sanidade pública temos que seguir reivindicando, porque é un servicio que nos pertence por dereito. Castro de Rei merecio e o BNG vai loitar para que eso se faga así.